Con un tema que ya estamos a cabalgar a pelo menos 2 anos, creo, de ir pouco a pouco vendo os deuses de Egipto desde unha perspectiva filosófica. Non é tan erudito, sino máis ben filosófico, intentando captar, en base a reflexao, en base ás comparações con outras culturas, en base ao propio testimonio dos clásicos gregos e romanos, intentar captar un pouco do misterio que há detrás destes deuses. Pensen que, como ya repetimos muchas veces, existen como 3 esferas. Está a esfera da religión, onde o povo sigue certos rituais, sigue certas mitemas ou certas lendas, ou certa religión, ou sea, certas narrações sagradas que o elevan en base á vivencia dunha serie de símbolos, unha serie de imagens que entran no su mundo interior e a través dele comungan con o máis espiritual. Estas imagens, estes símbolos e estas narrações están texidas non simplemente pela tradición, mas quizás por aquilo que a tradición recupera do facer de bellas escolas iniciáticas. Eso é o que nós pensamos. O sea, que a religión está construída para provocar na alma do povo unas evocações e que este posa perceber, ainda que non teña unha preparación intelectual e quizá tamén non espiritual, mas posa chegar a vivenciar certos elementos que o conmoven, ¿no? como sucede con cualquier religión. Depois temos unha esfera que é filosófica, onde se entende o porqué destes mitos, destas narrações, as comparações, o valor filosófico que existen nelas ou parte dele, e sin perder a vivenza da narración sagrada. Iso é importantísimo, porque o filósofo non pode ser sarcástico, non pode ser irónico, séptico, ten que, naquilo que ha de válido, ten que entender e viver emocionalmente tamén. O sea, o estudo da religión nos permite, ainda que non seamos no máis religiosos, e ainda que esteamos a ler o símbolo que está detrás de Vishnu, por exemplo, de Osiris en Egipto, de Vishnu na India, ten unha vivencia un pouco desa narrativa sagrada, mas a esa se suma unha vivencia filosófica. Bueno, até la chegamos, porque outro sería a vivencia iniciática, que sería quen fez estas narrações sagradas, porque en base a que ciencia e en base a que xaves poden abrir as portas que permiten entender todo o que está detrás de cada un destes símbolos ou narrações. E aquí ya falamos dunha ciencia que, segundo Blavatsky, tiña 343 portas, ou xaves, 7 veces 7 veces 7, non sei, astroquímica fisiológica, ou metafísica, psicológica, alquímica. O sea, vamos misturando a 7 con a 7 con a 7 e nos sae un conjunto, de manera que un símbolo e unha ciencia sagrada, que un símbolo se podía ler de moitas maneras e había que ter a xave para saber cuándo e como e por qué había que ler. Mas iso ya sería unha ciencia iniciática. Habría que ter o conteúdo que está detrás. Nos non temos eso. Mas, por outro lado, na historia da humanidade, algúns deses coñecimentos ten chegado até nós e con ese coñecimento podemos, algúns, moitos poucos deles, podemos entender algúns poquísimos destes símbolos. Mas o máis ya pasaría filosófico, o sea, sairía dese mundo sagrado, silencioso, oculto e entraría ya na dimensión filosófica. Entón, nós o que tentamos é, desde o centro de gravedad da filosofía, tentar comprender, facer estas narrativas, entender estes símbolos e poder filosofar un pouco sobre eles na medida das nosas humildes forzas, porque nós non temos as sabes desa ciencia. Ben, feito este preámbulo, vamos con o que sería o deus Amón. O deus Amón, o Imen, ¿no? O Amen, o Amen das orações, ben do deus Amón, é evidente. É evidente porque o cristianismo copto e egipcio foi, digamos, o primeiro que foi dando as pautas en elementos de religiosidade, non ceremonial posiblemente veña de Roma, mas nas pautas de mística, e depois a palabra amén é unha palabra orfa no dicionario latino e grego e hebreo,
o sea, que no ten familia. Si no ten familia significa lingüísticamente que ven de fora, o sea, una palabra que é importada. E é moito fácil que as oracións egipcias terminasen invocando o nomen do deus Amón e que terminasen porque quasi Egipto pouco a pouco foi transfiríndose a súa devoción de un deus local ou de un deus pouco falado das primeiras dinastías que prácticamente é local até convertirse en un deus nacional e un deus importantísimo quasi tanto como Osiris. É moito fácil que o noso Amén, que como se pronunciaría Amón, fose unha evocación do nome do deus Amón. Ben, isto non é necesario que aqueles que sean cristianos pensen que é certo, ni deixa de ser certo, simplemente, sella como sella, geralmente se interpreta Amén así sella. Pois eso, Amón, así sella. Imaginen a importancia que tiña. Este deus expresa varios conceptos, mas digamos o que está detrás de eles, ou quizás o máis importante, sella o silencio. É o deus do silencio. É o deus do recinto sagrado, onde as coisas comezan a nacer e antes son eternas. Entre esa eternidad e ese comenzar a nacer a una superficie de delimitación, como una circunferencia, una línea, y a partir de ahí comienzan, y en cierto modo todo está en él, mas él está en todo, mas no vive, si acaso en alguna de las oraciones egipcias, está detrás, como un poco como Osiris en Egipto, donde quien faz é o falcón, é o deus Horus, mas o significa no mundo interior, no mundo celeste, y está simplemente como de espectador silencioso de todo o que sucede. Então, Amón representa o silencio no sentido que no silencio onde nace a inspiración, onde nace a creatividade, onde nace a justiça, onde nace a conciencia do deber, onde nace a verdadeira identidade de cada un. Só pode nacer nese silencio interior. E tamén é asociado ao oculto, o sea, é o silencioso e oculto. De facto, o seu nome, o que significa é precisamente oculto, aquel que está oculto, aquel que está escondido, aquel cuyo nome é oculto, dicen os textos, ou aquel cuyo nome ni os grandes deuses saben. O sea, ele é o rei de todos os deuses, mas non unha realeza expresada como Ra, xo ven depois, sino unha realeza interior, está detrás de todas as coisas. Un pouco no concepto de Lao Tse, facendo comparacións, cando dice o verdadeiro gobernante é aquel que ninguén sabe nada de él, simplemente estando él, todo sucede en armonía, e ninguén sabe nada de él, mas está detrás de todo. Entón, este Amén, o Amón, representa ese silencio onde todo está, que abre a porta ao sagrado e, en certo modo, aparece como intermediario entre a natureza e o mundo dos seres humanos e os deuses que están nos pórticos, que, en certo modo, representa os deuses que son eles propios leis eternas. Entón, ese deus que é unha lei eterna é inmutável, é inconmovível, é inalterável, está fora do espaço-tempo, e o que sucede no mundo e as conciencias que se desenvolven nel só poden ter acceso a esa eternidade e, en certo modo, abrir a porta a esa eternidade a través de Amón. O sea, Amón, pelo tanto, se converte nesa circunferencia que dixíamos, fora dela está a eternidade, dentro dela está a caverna do mundo, todo o que sucede no mundo, e ao mesmo tempo o deus das portas. Iso é moito importante nele. Amón é aquel que permite abrir a porta, que permite pasar triunfalmente a porta, aquel que dá forzas para atravesar a porta, aquel que intercede entre o eterno e a alma encarnada do que sella, de cualquier reino da natureza. Intercede porque está no meio, rege a porta, está a un lado da porta olhando, está ao outro lado da porta, o sea, compartilla os dois, ambos os lados da porta, e, en certo modo, reproduce o misterio do deus llano, o sea, é o equivalente ao deus llano en Roma.
que dá Janeiro, precisamente, o sea, dá o inicio do tempo, o sea, ele é o inicio de todas as coisas, é creador e inicio de todas as coisas. Esa relación con as portas é moito importante, tan importante que, en certo modo, el vigila para que a alma possa atravesar esa porta, como dicía antes, e dar forzas. E é asociado no ritual egipcio aos 4 genios das portas, aos 4 elementos das portas, que por un lado está, a ver se as palabras son iguais en español que en portugués, o umbral da porta, non? É o limiar, non? Quizás o limiar, é o limiar, o umbral da porta, que está asociado ao elemento terra. Depois está asociado á agua e ao ar, que son elementos psicológicos, elementos de transferencia, de paso, de pasaje, mutáveis, como signo do zodíaco, ¿no? Temos terra, ao ar, que son un pouco mutáveis, serían as dúas ombreiras da porta, e depois estaría o fogo. O fogo sería o tecto da porta. Aquilo que ven desde o superior, que ven que non é, e se manifesta como fogo, ¿no? Como elemento fogo, que ven do invisible e se manifesta. Então, en certo modo, o aspirante, cando atravesa a porta, é como se fose un rayo de luz que ten que atravesar esa porta, e el guía os rayos de luz atravesando esa porta a través dos 4 elementos e os protege. En certo modo, a unha porta, o sea, é como se nós vivísemos nunha caverna, ¿no? Como dicía o filósofo Plotino, que le dicía o mundo, o corpo, pois nós dixemos o mundo é unha caverna, Platón, mas Plotino era un pouco máis específico, dicía o propio corpo humano é unha caverna, onde vive nesa caverna a alma. Esa alma sairá de unha forma ou de outra da caverna cando morre, felizmente, en geral, mas se pode non só sair antes, sino avanzar evolutivamente nos esforzos por non identificarse demasiado con a caverna que é o corpo, e ir atravesando portas que nos van elevando, nos van levando a fonte, ao manancial, a pureza, ¿no? A justiza. E ese poder ir e subir a montaña e poder encontrarse portas que atravesar. O sea, non sei como se viviésemos en unha dimensão que é quase horizontal, con pequenas faiscas da nosa emotividade, da nosa cotidianidade, das nosas preocupações, das nosas emoções un pouco máis elevadas, mas son como faiscas nun mundo que está un pouco en lamacento, e non podemos ficarla. O sea, eso non basta, eso para a alma é insuficiente, é como unha sepultura, un sarcófago. Entón, hai que ir máis alén, entón, hai que atravesar as portas. Esas portas se atravesan en base a o máis elevado da nosa mente e o máis elevado da nosa emotividade, dos nosos sentimentos. Juntos despertan a alma do seu sono e pode facer que a alma, nada máis despertar, ya se encontra con portas. Cada porta significa un acceso a unha dimensão superior ou a unha vivencia, a unha comprensión máis nítida das coisas. Que ainda que nós fiquemos sempre encorrentados a personalidade e a materia, mas há algo de nós que está a atravesar o tempo e o espaço, ese sagrado, está a camiñar para a frente. Entón, aquel que rige o avance a través das portas é precisamente Amón. E tamén, en certo modo, aquel que dá a coraxe porque o que dicen os egipcios é que todos somos fillos de Amón. Está sendo fillos de Amón, como non vamos a atravesar as portas, se non somos da eternidade? O sea, aquilo que vive en nós, porque vai ter medo do misterio, se é fillo do misterio, como dicía o fundador de Nova Acrópole, porque ele encarna o misterio. O sea, o Deus que máis encarna o misterio son Ta, por un lado, e Amón, por outro lado. Amón é o Deus do misterio. Entón, se nós somos fillos do misterio, por que vamos a temer o misterio? Claro, diríamos, todos tememos a morte. Pois sí, mas é por ignorancia e tamén por falta de espírito de aventura, e tamén é por pero o propio instinto de conservación, que en todo o que vive é un instinto de conservación, e lógico que exista iso, mas aquelo que é espiritual en nós, ou aquelo que é un rayo de luz, porque vai ficar prisionero, porque vai ficar na cámara dos espellos a facer zigzag continuamente e non sair recto
por unha porta, non? Unha porta como as portas falsas egipcias, non? Que só pode pasar un rayo de luz, se van facendo cada vez máis estreitas, máis estreitas, máis estreitas, como no ensinamento cristão, non? De que para pasar ao reino dos céus é preciso ser como un rayo de luz, non? Fino, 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 non? Como un fío que atravesa o ollo dunha agulla, dun alfinete. Entón, esa é un pouco a idea que está detrás. O sea, él representaría as portas, representaría o sagrado, o silencio, o misterio, e tamén representaría o Deus que só é coñecido pela presencia na alma como un vento. É curioso porque nas cosmogonías antigas, por exemplo, na filosofía tolteca e depois na azteca pasou, o Deus máis elevado é representado como noite e vento. O sea, non había outros símbolos capaces de expresar o misterio do Deus descoñecido máis do que noite e vento. Os ventos do espírito. Nós ainda falamos dos ventos da historia, que é o que move a historia, e non sabemos de onde que ven, para onde que va, só o sentimos pelos efectos, o sabemos pelos efectos. Entón, de certo modo, ese Deus que move a historia e que move todas as coisas e que move todo vento de inspiración na alma humana, sería Amón. E rendían culto como vento. O profesor Libraga dicía que os sacerdotes provocaban nos templos encerrados de Amón, o sea que estaba herméticamente encerrado, provocaban, non sei se por razóns mecánicas ou directamente, pero coñecimento dos poderes invisibles da natureza, eran capaces de provocar ventos que agitaban os leques de Amón e as plumas de Amón, as agitaban fortemente, e imagino que non só agitaban os leques e as plumas, sino que os propios fiéis o sentirían de unha forma moito especial o vento, non precisamente como un vento físico, sino como un vento que te atravesa completamente a alma e va despertando e te faz sentir o sagrado até no último átomo de tuétano, dice, do tuétano dos osos, o sea, pasa a través de... E dice, Deus santo, o Deus está acá, está presente. Bueno, que está é un poder da natureza que evoca o que ese Deus representa. E ele parece ser que os sacerdotes o evocaban. Tamén, falando de ventos, quizás, non máis sabe, Amón representa os ventos cósmicos, os ventos do fogo cósmico. Porque Deus é un Deus do fogo, un dos deuses do fogo. Qual é o fogo cósmico? Que son como ventos. Pues son esas irradiações que chegan desde o infinito para nós e atravesan a Terra completamente como se fose como un vento que pasa a través das árbores e muda a natureza da Terra e entra na composición da corteza terrestre e entra na composición dos corpos humanos, e iso no físico non sabemos que fará noutros planos, porque é evidente que todo ten de todos os planos. Eses ventos que transforman as coisas. Entón a idea era, non podemos coñecer o Deus porque non se manifesta, é invisible, non dos deuses que se manifestan, simplemente o coñecemos na presencia dese vento que muda todo, o sea, que se transforma, que abre todas as portas, ¿no? Que permite chegar ao imposible. Esa é outra das características deste Deus. É o Deus dos limites, o Deus daquilo que é imposible. Non é imposible, está justamente na medida do que é para ti posible. O sea, debe haber unha medida en todos onde está a medida do que é realmente posible para nós, cá e agora, mas que na realidad ese posible para nós é que se va ampliando e ampliando e ampliando, e é o que diríamos, isto foi un milagro, era imposible, mas sucedeu. O sea, por eso se convertía no Deus dos máis alente, sempre máis alente, o Deus dos limites que se ultrapasan, é o Deus das portas, non? Entón, a última porta era tamén o Deus da última reserva, o sea, cando ya non había esperanza, cando ya non se podía invocar a ninguén máis, cando ya todo estaba perdido, se invocaba Amón. O sea, Amón era algo así como o Deus das causas ya perdidas, daquilo que ya é imposible, ya non se pode. Por exemplo, dícese que o rei Ramsés II, cando lutou contra os hititas, e nesa famosa cena onde ficou sosiño, porque hai un malentendido e finalmente ficou en medio das tropas hititas, el sosiño rodeado de carros enemigos, en fin, os hititas,
eran guerreros bastante poderosos, ¿no? Y él con sus 2 leones que servían en la guerra y como animales de estimación, pues viéndose perdido, y como o faraón era fillo de Amón directamente, pelo menos a partir da dinastía 12, o faraón era fillo de Amón, os faraóis eran fillos de Amón. Él, como fillo de Amón, representando a todos os seres humanos, porque cada alma humana é fillo de Amón, dese Deus do misterio, pues invocó a Amón y dijo: Amón, tú eres el Señor de los imposibles, las causas perdidas, cuando ya no has solucionado, cuando tú te apareces y te mostras y traes esa justicia. Bueno, no sabemos qué pasó, debe ser algo realmente parapsicológico, quizás se manifestó o Deus sabe qué pasó, mas los israelitas ficaron aterrados y fuyeron. O sea, algo debió suceder, provocó caos nas fileiras, y en ese caos que provocó pasó un tiempo y llegaron ya as tropas egipcias. Eso después apareció escrito no templo de Karnak, de Luxor. El faraón Ramsés se convirtió casi, bueno, el primer rey que conservamos cartas de un tratado de paz escritas conservamos en Tela la Magna, las escritas en hitita precisamente. Las egipcias creo que no se conservan las hititas. Entonces, o Deus dos imposibles, o sea, o Deus de ya estoy perdido. Até cá cheguei, o sea, ese é o sentido do misterio. Eu creo que teño forzas e sigo, mas chega un momento ya non depende de mí, ya cheguei até o limite, até onde podía chegar, ya non há máis. Entón, non há máis, mas estou disposizado, o sea, soy fillo tuyo, teu, e pues, se pode manifestar esa forza e a persoa encontrar reservas que non podía ni imaginar dentro de sí. O sea, podemos decir de esta manera que o Deus das reservas espirituais. O sea, cuando ficou todo exhausto, a reserva espiritual. Un pouco como Sekhmet. A diferencia de Sekhmet é que Sekhmet dicía: até cá cheguei, que fez eu mal para provocar isto? Purifícame, non quero estar estañado. Entón, a gente que se consagraba a Sekhmet, nun voto, por exemplo, pues dicen que Sekhmet movía as pesas da existencia para que foses purificado e continuase o rumo da tua vida a través, como un agua que corre até o mar. Ben, esa mudanza geralmente era dolorosa, mas o efeito era moito alegre, bondoso, feliz, mas a través, muitas veces, da dor. En Amón non, Amón era a reserva de poder interior que surge desde o interior a través do corazón e permite superar as probas. Y como decía el profesor Libraga, abrir los horizontes de historia. O sea, diante una perseverancia y una voluntad indómita, las puertas de historia se abren. De cierto modo, era esa fuerza que permite abrir las puertas de historia. Porque es Dios que permite abrir las puertas. Desde esa perspectiva, para aquellos que estudian la Nueva Acrópole, es como si Amón fuese el principio átmico en cada elemento de la naturaleza. Vocês ven os elementos da natureza, terra, agua, fogo, etc., o heterofísico, pránico, astral, humano. En todos eles va a haber un subplano átmico, y en cada subplano va a haber un subplano, o sea, siempre va a haber un fío de aquello que é eterno, mas entra e permite a manifestación. O sea, aquello que comunica o eterno, o infinito, con a manifestación. O sea, onde convergen o incondicionado e o condicionado, algo para nós completamente incomprensible. Como poden coexistir o condicionado y o incondicionado, y no en tanto deben coexistir de alguna manera, porque si no, o propio condicionado no sería posible. O sea, podemos imaginar o condicionado sin un marco, un encuadre de referencia que sea inmutable. Podemos imaginar a vida o aquello que existe en la naturaleza sin o espacio, mas non un espacio vivo, o espacio, como aquello que será o mesmo antes, después da morte do universo, durante, o espacio continúa a ser o mesmo. Non podemos concebir o condicionado sin un marco que sea planosamente dual do incondicionado. Entón, onde se juntan o condicionado e o incondicionado, esa circunferencia que junta o infinito con o limitado, e ese modo traspasa, ademais, o que sería, quizás, o Deus Amón. Sendo un principio rei da natureza, porque Atma é o rei da existencia, ese primeiro principio, sendo un principio regio, él representa o rei de todos os deuses.
o como dicen los textos, los propios deuses están como caens a sus pés, están a su servicio, están deseosos de que él dé as órdenes, porque de cierto modo él va a interpretar aquello que interpreta o decreto do infinito para a existencia. En ese sentido é o logos, é o símbolo do logos. O sea, Amón representaría, como casi todos os deuses egipcios que son símbolos do logos, representaría, más desde diferentes perspectivas, representa o logos, o sea, aquello que é nacido de sí mesmo, é unigénito. Nese sentido, como nacido de sí mesmo, o como logos, o sea, aquello que va a interpretar o decreto da existencia eterna e va a usar eso para facer que sea o sentido do logos, o sea, a palabra logos en grego, que se interpreta como palabra, como asao, como pensamento tamén, logos significa, se nos ensina, que é a transformación objetiva do subjetivo, ou a realización no espaço-tempo daquilo que está máis alén do espaço-tempo. Como faz a palabra. Que faz a palabra? Viste a pensar algo, que pensar templo. Pois, até que eu non digo templo, pois ele non sabe o que estou pensando. Xa forma parte da miña intimidade, do meu mundo interior. Mas no momento que aparece a palabra, esa palabra objetiva, a través de forzas, de formas, de un código, de unha linguaxe, de unha estrutura, objetiva aquilo que estaba no invisible, na mente. O propio pensamento de logos, porque o pensamento objetiva na mente aquilo que está máis alén dela. O sea, nese sentido, o logos é nacido de sí mesmo, ninguén dá nacimento. El reinterpreta o misterio e o trace, e o converte, ¿no?, en formas. Casi todos os deuses egipcios, nunha xa de interpretación, simbolizan o logos, só que algúns de unha forma máis clara do que outros. Os máis claros son Ra, como logos, Ptah, como logos, Amón, son deuses claramente que simbolizan o logos. O sea, o poder creador, transformador, que permite trazer o que é infinito, que non ten limitacións, o que non ten forma, o que é indefinido, converterlo en algo que está acá, que ten parámetros, que está sometido aos números. Esa é un pouco a idea. Que sella ao principio rei faz que ele sella, bueno, primeiro, que sella logos significa que ele é unigénito. Que sella unigénito significa que ele se engendra a sí mesmo na súa propia mae. E o fillo, o sea, o fillo é o pai, o creador da mae na cual ele propio se engendra. E ese se converte en Ka-Mutef. Ka-Mutef significa o toro da súa mãe. Ele é o toro da súa mãe. Ka é toro, Mut é mãe, e Elef significa un D. Porque é o poder que se crea a si mesmo. Non ten un pai. Esa é un pouco a idea. Igual que a alma humana, o espírito humano non ten pai. Ele é en si mesmo. Foi sempre, é e será. O sea, pode ser un rayo que pertence a un sol, mas ese sol non o creou, ese sol é o no de todo o que son esos rayos de luz. Rayos de luz, almas, espíritus. Vamos a ver. Por exemplo, os fotóns, os rayos de luz, vamos a falar de rayos de luz. Os rayos de luz non son creados pelas estrelas ni pelos sois. O sea, os rayos de luz son as estrelas sois o que facen é liberar dunha materia que os contén, que oscura, que é invisible, e facen unha operación, pode ser energía nuclear, se queremos, u outras, porque habría que ver o que é na realidad, e transforma esa materia como se fose alimento, no fondo, para ese logos en un alimento, para ese sol en un alimento, o converte, o refaz, o usa e irradia aquilo que non necesita para a súa propia vida, para a súa propia esfera de vida. Mas os rayos de luz como tal non son, igual que na física os fotóns non son nacidos, non son os sois ni as estrelas que esperan. O que facen os fotóns estaban lá, o que facen liberarlos, os liberan. Entón é un pouco a idea da alma humana. A alma humana é unigénita tamén.
cual es lógico, ¿no? Si alma humana, cuando decimos alma, vamos a pensar o espíritu mellor, o sea, o rayo de eternidad que vive en cada unha das existencias. Si ese rayo de eternidad nace no tempo, va a morrer. O sea, todo aquilo que nace morre, todo. Entón, si o noso rayo de eternidad nasese, o noso espíritu, o que non somos na última esencia, nasese, morrería. Y desde luego no puede nacer cuando se llega al cuerpo humano. O sea, eso es una aberración filosófica. No se puede decir alma eterna porque Dios ordena, entonces, y si ahora quiere ordenar lo contrario, ya no es eterna. Mas una cosa no puede ser y dejar de ser. Si es eterno, no puede tener a causa. Tiene que estar a causa dentro de sí mismo, no puede estar a causa fuera de sí mismo. Como decían los escolásticos medievales, todo aquello que tiene a causa externa a sí mismo no puede ser eterno. Solo puede ser eterno aquello que é intrínseco a sí mesmo, o sea, é iso. Aquilo que nace no tempo va a morrer, non pode ser eterno, non se pode garantir a eternidade porque Deus o quere, porque pode non querer. Entón, se pode non quererlo, ya non é unha lei que sella eterna a alma. Ben, estos son os dilemas que facían que os filósofos medievais estivesen moito divertidos en medio do frío que pasaban e da falta de comodidade que tiñan, pois ainda tiñan elementos mentais para raciocinar. Está voltando, ele é Kamutef, o sea, é o toro da súa mãe. Tamén é chamado o rei das dúas terras. As dúas terras representa Egipto, con as dúas margens do Nilo, tamén o alto e o baixo Egipto, e en definitiva representa todo aquilo que é dual, todo aquilo que existe no mundo, ten presencia no mundo, todo o que ten presencia é dual. Ten unha cabeza e unos pés, falando metafóricamente. Ele tamén, como señor das portas, e non só, é asociado con o deus Ra. De facto, se fala de Amon-Ra. E hubo unha fusao, o deus Ra era moito máis antigo, tiña unha importancia enorme na propia religião de Heliópolis, onde se rendía culto a Ra, Atum-Ra, unha forma de Ra, Atum-Ra, que tamén nacido de sí mesmo, unigénito, nace das aguas primordiais de Nun, como un obelisco que surge, e nese caso surge como un sol das aguas de Nun ou do obelisco. E nese sentido, muitos dos atributos de Ra son transferidos a Amon. Por exemplo, Amon está asociado a Tatenen. Tatenen é a colina primordial que surge das aguas primordiais. Entón, desas aguas primordiais, ele surge como, ya é Amon, mas é Amon-Ra. E é curioso porque Amon e Ra dicen nos textos egipcios que son os uns da existencia. O sea, os números uns da existencia. O sea, é o un no expresado e o un expresado. Quasi, non exactamente, mas quasi como os indianos cando dicen o un sin dois e o un gerador. O un sin dois, sí, quasi, non exactamente iso, mas en certo modo sería, e agora vamos a ver por qué, sería Amon, e o un que ya se expresa como o solus, o sol e o solus, o único, e o rei da natureza, ya sería Ra, sería o poder creador da natureza. Entón, Amon sería o poder oculto, sería o sol oculto, o sol de misterio, e Ra sería cuando ese sol de misterio comienza a operar na natureza en todos os planos da natureza, non só no plano físico. O sea, non é só sol visible. Quien cometeu unha aberração enorme e dio moito que chorar a moitas gerações e quasi mata a alma de Egipto foi Akenatón. Akenatón nos é vendido como un grande faraón falso, foi un mal faraón, foi un asesino, de facto, foi un faraón asesino. Y prácticamente exterminó toda a herencia cultural, a sabiduría, a ciencia, a devoción natural das gentes, e ainda se convirtió no único profeta que podía haber de Atón, o sea, o único. O sea, ninguén pode estar en contacto con os deuses, só eu, non eu como faraón, porque eso podía ser como va transferido, non, eu como eu. E, bueno, prácticamente provocou unha heresía, teve que... E
y esa herejía pues llevó a muchísimos asesinatos de sacerdotes, prácticamente destruyó Egipto. Eso que claro, como no destruyó, gracias a Orenheb se recuperó Egipto, ese general que se convirtió en faraón, porque un falcón se apareció en sueños y dice que él tenía que asumir el cetro de poder, pues estaba o caos. Y finalmente pues hubo un resurgimiento del culto del deus Amón, y a partir ya de Orenheb y a partir de Tutankamón, y no túmulo de Tutankamón, es como si quisiesen expresar todo, ¿no? Todo o poder e a sabiduría e a ciencia e a bondad e a beleza que existía nas escolas de Amón, e que a través de unha fenda tiña entrado Deus sabe que alma, ou esa alma se tiña perdido, era moito grande e se perdió, e como produce unha ruptura que prácticamente destruyó Egipto. Puso unha capital completamente efímera en Tel Amarna. Parece que a puso para matar a alma de Egipto, porque a puso exactamente na mitad, que eso para os egipcios era... As cousas nunca se dirían pela mitad. Era unha parte moi grande e outra máis pequena, para que se dere a armonía, e desa máis pequena, unha parte máis... O sea, sempre nunca facían dos partes iguais, tentaban evitar. E cando facían, por exemplo, asimetrías, despois a certos elementos que permiten unha variación. Ben, o resurgimento do culto de Amón, a partir dese momento ainda varía a cor de Amón. A cor da carne do deus Amón era o seu oscuro, tipo lapislázuli, e depois se aclara un pouco máis. Quizás é o símbolo de que se aproxima aos seres humanos. É importante o de lapislázuli, porque era a pedra que representaba a carne de Amón. Generalmente a carne dos deuses en Egipto era o ouro con a súa pureza, con a súa beleza, o su poder, ¿no? É o metal máis poderoso de todos. Cuando digo poderoso significa que cuando o ouro se junta, esto ya expliqué varias veces, a cualquier otro metal, o metal que se oxida sempre o outro. O sea, no a metal que sea capaz de vencer ao ouro. O ouro fica sempre, ao contrario, suga as forzas do outro en certo modo. O máis poderoso de todos. E por eso o símbolo do amor, da eternidade do amor. E era o símbolo da carne dos deuses, entre aspas. Mas neste caso, a carne dos deuses é o lapislázuli, porque o lapislázuli é o símbolo do seu estrelado, e o que representa Amón é o infinito seu estrelado, como poder vivo, ¿no? Como vento cósmico. Cuando ese infinito poder vivo, además o lapislázuli ten moito velo e ten como faiscas, como puntos, ten como puntos de cobre. O sea, o lapislázuli é unha pedra azul, mas que ten como pequenas veías ou pequenos puntiños, como se fose o seu estrelado. Os egipcios, cando dicían azul, a cor azul, o nome que ten azul é lapislázuli, a cor lapislázuli. Entón, ele representa, o que significa que Amón representa o infinito, seu estrelado con todo o seu poder, e a expresado dese infinito como un poder vivo, dinámico, que nos alimenta, que vivifica as nosas almas, etc., eso ya é raro. En certo modo, é un concepto semellante ao que sucede entre Dionisios e Apolo. O sea, en certo modo, Amón tería cualquier cosa de Dionisios, como infinito seu estrelado. Dionisios se rendía culto no templo de Delfos no inverno, e no verão a partir da primavera, era Apolo. Apolo era os rayos de luz e de armonía e o infinito, o misterio vivo, ¿no? Que agita as almas, eso era Dionisios. Entón, unha correlación. Estaba con o principio da realeza, sí. Entón, esa relación entre Amón e Ra. Outro elemento moi importante e en relación con Ra é o ovo con asas. O sea, é representado a Amón nos templos como un ovo con asas, con dúas asas. Un ovo que voa. E pues, se lembrarán que aparecen nas portas ou nos pilonos, nas portas, especialmente nas portas egipcias, cando se entra un templo egipcio, a un sol con asas ou un ovo con asas, e chegas a outra porta, outro ovo con asas, e o deus Amón, que está a saudar, está a dar as boas vindas e está a dar forza a que ten que atravesar esa porta.
Por veces ese sol con asas, como símbolo de Amón, era o escarabeus, porque os escarabeus ten moito que ver con Amon-Ra, porque os escarabeus representa o poder vivo de Deus dentro do corazón humano que se converte nunha forza para agir, nunha forza para ser capaz de facer as transformações. O sea, o poder da alma da natureza que permite facer as transformações, ou o poder da alma humana que permite facer as súas transformações. E tamén Amón estaba moito asociado con a profecía, e os profetas de Amón foron moito importantes en Egipto, era das máis importantes profecías, anunciaban acontecimentos futuros, advertían de riscos futuros. Non sabemos en base a qué, e curioso porque os sacerdotes de Amón, que eran chamados profetas de Amón, somos sacerdotes de Amón, ainda cando vemos as súas estelas, aparece con as túnicas, unha primo de túnicas ou asociadas ás estrelas representando o su modo de agir, como si eles interpretasen, ¿no?, esa voz que ven, silenciosa que ven dos seus, en base a unha ciencia, evidentemente, ou en base a unha inspiración que permitía entrar en contacto con estas potencias. E esas profecías tamén, como Deus que anuncia o futuro, tamén era o Deus que protege o Estado. Entón, Faraón consultaba aos profetas de Amón, aos sacerdotes de Amón, para saber quiénes eran os enemigos que tentaban atacar o Estado desde o invisível. O sea, de certo modo, despía os enemigos no invisível para saber quién estaba a tentar atacar. Eso é como a máxima é: Deus protégeme dos meus amigos, no que dos meus enemigos me protejo eu. Esa é... O sea, cada uno se debe proteger de sus enemigos, mas sus amigos no te van a proteger, porque tus amigos están próximos de ti, mas si yo no me voy a proteger, que me proteja Deus. Esa é un pouco a idea. E servía, e de facto aparece a un himno moito belo, Amón, que dice: aqueles que queríais destruir a fortaleza do Estado, a fortaleza da cidade, porque non coñecíais os misterios do seu Deus, agora o Deus se rebelou contra vocês e os fez cair. Vocês tentaron atacar a lei, a estabilidade, a justiza. A justiza estaba moito ligada a Amón. O sea, en certo modo, como Ra, ¿no? Pensen que Maat, a justicia, é filla de Ra. Sendo filla de Ra, é filla de Amón, porque Amón e Ra se confundiron en un só. E há unha imaxe moito bela onde está a deusa justicia a facer unha ofrenda, a mesma deusa justicia a facer unha ofrenda ao deus Amón. E así, do máis importante, creo que está. Entón voy a ler, se me dices. Mira, aquí hai unhas foliñas de textos. Voy a leer algunos textos. Ya, fíjate. Bueno, tenía en otro bolso. Y fijo con esto, aquí tengo textos también. Listo, y ya. Arrasado con Zeus ou con Júpiter. Por exemplo, os gregos falaban dun Zeus Amón, o romano dun Júpiter Amón, e o propio Alexandro Magno, cando foi a Siwa, e estaba o famoso templo de Amón, o propio templo proclamou que ele era o seu fillo, mas o seu fillo directo, o sea, ele era fillo do deus Amón. E ele ficou moito impresionado. E a partir de aí ele se proclamou: eu sou fillo de Amón. O oráculo diz, non sou eu que diz que sou fillo de Amón, é o oráculo que diz que sou seu fillo. E de facto a un historiador grego, creo que é Pseudo Calístenes, quero lembrar, que na vida, unha vida moito miraculosa de Alexandro Magno, diz que na realidad foi concebido pela súa mãe Olimpia, que foi chamada para concebir un fillo extraordinario, e só podía ser feito isto con un sacerdote de Amón, ou non sei se era o Faraón, creo que era o Faraón, que tiña sido sacerdote de Amón, e que invocaba os poderes de Amón para que a través dele Amón mesmo, como Deus, e cada un entenda como posa o que era isto,
pues este Deus mesmo podía gerar ao seu fillo. Por iso o pai de Alessandro estaba tan celoso de Alessandro e non facía máis que criticar, porque dicía é mellor que eu en todo, até canta ben, face todo ben, face todo perfecto. Non, fillo, evidente. Era o seu fillo. E por eso nos medallóns de Alessandro Magno, que están no Museo Gulbenkian, ten unha sala onde están os medallóns de Abushir, creo que é o Bukir, que aparece en varios deles Alessandro Magno con os cornos de Amón. O propio Moisés é representado con os cornos de Amón, na famosa estatua que fez Michelangelo. Ben, o símbolo jeroglífico de Amón é unha pluma, vamos a ver despois, quizás voy a pasar a esa parte por ahí. Pues aquí está. Iso que hai Amón-Ra. Ven que encima da cabeza do faraón há unha pluma, unha especie como rectángulo con puntas, unas aguas primordiales y un sol. No sé si llega a ver. Amén. Amén se repite bueno y por Ra. Señor José. Entonces el jeroglífico se puede aumentar, no importa, se ve, ¿no? Se consigue ver o nome significa escondido, aquilo que está escondido, aquilo que está oculto, aquilo que está selado e está dentro do selo, non se pode saber. Ben, na liña académica actual de egiptoloxía se faz moita referencia a que os jeroglifos ten valor só de sons e se juntan os sons e facen palabras e palabras pues, ten un significado, etc. Os egipcios antigos non dixían eso. Os egipcios, e ainda na época que chegou até a época romana ou até o século V, por exemplo, depois de Cristo, eles dicían que tiña varias dimensões de lectura. O sea, que non eran só sons que se interpretaban, mas que eran símbolos, e eran símbolos sagrados, además. O que significa que cada un deles tiña que ter un significado ou moitos significados, quizás secretos ainda, en certas chaves. E por que o Deus Amón é representado pela pluma, por ese jeroglífico que é como un rectángulo con pausiños, e pelas aguas primordiais, é un misterio. Pois podemos especular filosóficamente, mas realmente non sabemos. E dubido que non exista unha explicación. Ten que haber unha explicación, ten que haber un porqué ese é o símbolo de Amón. Só dizer que esa especie como de rectángulo que ten como pousiños é un jeroglifo que é mendigo e que parece ser que é unha especie de tabuero de xadrez, de tipo xadrez, de Senet, na realidad. É un xogo egipcio que se medio saben as reglas e que por veces aparecen os mortos a jugar, por exemplo, a reina Nefertitis a jugar con ninguén, outro misterio. Então, por qué? E quizás esos, como se fosen as regras da existencia, ¿no? Quizás a pluma é o vento, é unha ave que pasa a través do laberinto da existencia, o sea, o laberinto con as súas regras, con os seus números, sabe? A súa estructura, mas todo en medio da materia, o sea, entrando na materia. Aí teríamos a pluma, teríamos o xogo con as súas regras dos xadrez da existencia, con os seus números, e teríamos as aguas primordiais que permiten que as cousas entren na existencia material. Quizás seja eso, mas eso pode ser pura especulación, ou en todo caso pode haber moitos outros significados muitísimo máis profundos do que ese. Outro dos símbolos de Amón é a oca, o ganso, a oca. E aparece representado
como una forma de oca, semellante en este sentido ao deus Ger, que antes era chamado Set, e era asociado ao tempo, como deus do tempo. E era chamado o grande cacareador, o sea, o grande que faz o son, porque o silencio, bueno, os sons que fazen as ocas son notables, ¿no? Son verdaderos guardiáns, ¿no? Roma foi protegida e foi salvada pela voz de alerta dos gansos, e porque eles son muito territoriais. Entón, a voz do grande cacareador, porque desde o silencio dá o son que faz comenzar todo, o sea, é o primer son. Era o ganso que puso o ovo que ten a vida do universo. O sea, ele é o ganso que fez o son e puso o ovo, ese ovo é o mundo, é o universo. Tamén estaba asociado ao león, mas especialmente o león con a cabeza erguida, quizá como símbolo do principio de realeza, porque ele é o principio da realeza. Tamén con o carneiro, era unha forma de gnum, deus que non vimos ainda, creo, non? E o deus carneiro, que tamén é o carneiro astrológico. O carneiro astrológico é o signo que abre a porta, o sea, é a forza que abre a porta da primavera, que permite entrar a vida, entrar a corrente de vida. E ese era asociado con o carneiro. O deus carneiro é aquel que bate as portas. Pensen voces que cando na antigüedade se puña os arietes, a propia palabra ariete ya faz relaxado con o carneiro, os arietes é igual. Os arietes se facían con cabeza de carneiro non só porque a forma da cabeza de carneiro é moi boa para derrubar unha porta, sino además, pero símbolo do carneiro. O carneiro é aquelo que abre as portas. E este deus era o deus que abría as portas, permitía abrir as portas. E tamén está asociado ao Dóada, ou seja, os 8 deuses que en varias versións, unha delas, porque había a versión, se non me lembro mal, a versión heliopolitana da Dóada, os 8 primordiais, e depois a versión hermopolitana dos 8 primordiais. Pois na versión heliopolitana se fala do deus Amón e Amonet como unha serpente e unha rá, geralmente a rá neste caso masculino e a serpente femenina, son os que depois van a ser os 4 rás masculinos e as 4 serpentes femeninos que van a gerar os poderes que van a, neses 8, eses 2 cuadrados, que van a gestar todo o universo, é a autóda primordial. Pois ben, os primeiros desa autóda primordial serían precisamente o grande misterio e a súa faz femenina. Sería Amón e Amonet. Son o grande misterio e ese grande misterio no femenino. E depois del ven agora e se gestan os 8 primordiais. Son Cuc e Cuquet, Geg e Geget, bueno, iso vai ficar para outra que falemos da autóda primordial. Son os 8 poderes, mas nunha versao, aquel que dá origen a todo sería precisamente Amón e a súa faz femenina, e Amonet. Precisamente nos textos das primeiras dinastías ou nos textos das pirámides aparece moitas veces en referencia a isto, a este poder creador relacionado con a autóda, mas já aparece como o grande deus, o rei dos deuses, o aquele do trono, aquel que os propios deuses non saben o significado, non saben o seu nome. Pensen que o que se diz tradicionalmente que Amón é un deus local, moito local, e que só a partir do Imperio Medio se converte en deus nacional, e que non tiña quase importancia. Non tiña, mas já se fala de él como rei dos deuses, curiosamente, nos textos das pirámides, que é o máis antigo das primeiras dinastías. Junto con Amonet, e non só, tamén junto con nosotros da autóda, mas é unha idea moito interesante, se diz dele que o deus cuya sombra protege aos outros deuses. Imaginen, o deus cuya sombra protege aos outros deuses. Iso aparece nos himnos. E iso nos faz lembrar a Platón.
porque quando Platón fala da ideia do ben, que na realidad non podíamos chamar ideia, porque ele diferencia claramente entre o que chama os arquetipos. Diz, os arquetipos están o que depois Plotino vai chamar o reino da inteligencia. Lá están os arquetipos de todo o que existe, eternos. A torxa, o fogo que arde dentro da caverna é o sol físico, porque é aquel que nos dá as sensações, o sea, o sol físico, como gran atractor electromagnético, como gran foco electromagnético, e aquele que permite as sensações ao ser humano, físicas. As sensações físicas son aqueles que atan a alma á materia. Entón, desde certa perspectiva, esa forza do rei da vida, mas que por ser tamén rei da vida material, faz que fiquemos encorrentados á vida material a través das sensações, sería esa torsa que causa das sombras. O sea, a alma fica prisionera cando se identifica con as sombras, provocadas esas sombras non pelo sol que está fora, que moitas veces se confunde os filósofos, sino pela torsa que está detrás do muro. Esa torsa, dice Platón, que é o sol visível. Mas depois, cando fala do reino dos arquetipos, xa que é aquilo que existe fora da caverna, o que existe é eterno, permanente, non está sometido á materia ni ás súas mudanzas. É verdadeiro, non? Platón usa o exemplo de unha árbore, que sería o arquetipo, e a árbore reflectido nas aguas dun río que corre. As aguas do río que corre é a imagen do arquetipo na existencia, que nunca chega a ter unha idea, nunca chega a ser real. É o mundo do devir, non é real, está en devir. E aquelas cosas que están en devir non poden ser reais, porque están nascendo e morrendo continuamente. Mas a imagen que se proyecta no río, a árbore é o arquetipo. Pois agora imaginen, tantas árbores como arquetipos. O fora da caverna, todo aquilo que contemplamos son arquetipos. Está nunha existencia perenne. Mas Platón diz, o sol que dá vida aos arquetipos é o ben. O sea, é o sol que dá vida ás ideas con mayúsculas. Ese sol, tal e como describe Platón, é o equivalente do deus Amón. O sea, o que estaba a pensar Platón é o deus Amón. E podemos incluir Ra, se queréis. Muito ben, Amón, Ra. É o grande deus que dá vida aos arquetipos. Por eso, esa idea é o deus cuya sombra son os deuses. Depois vai ser asociado ao deus Min tamén, que é un deus que ten forma humana, mas é itifálico, aparece como un falo enorme, que é aquele que se llera a si propio, é unha forma de Kamutef, é o deus que se llera a si propio, é o deus da fertilidade, porque todo o que existe na natureza é a súa semente. Esa é un pouco a ideia. Nese sentido, é o deus creador, porque todo ten a súa semente, ou é parte da súa semente. Vamos a ver depois unha imagen de Min, que era un dos deuses asociados a Amón. Se diz de él que é aquel que se esconde en todos os seres e coisas en media putovela. O sea, está oculto onde? No interior das coisas. Está oculto onde? No corazón, no máis profundo. Por eso é a última reserva. Uno non pode encontrar o tesoro se pasa así con as mãos e que está máis fundo, a que moverse máis, a que... Como a famosa historia dun discípulo do Buda que pues, era un discípulo predilecto de él, dos que después se convirtieron en arats, y pues o envió a un eremitorio a Solidao, a estar en medio da floresta e facer toda unha serie de exercicios e de meditações para poder ir abrindo as diferentes portas que le permitisen chegar ya a verdad suma, o sea, a nirvana, porque estabas ás portas do nirvana. Allí, algúns dos discípulos do Buda necesitaban un empurrón final para chegar á libertação como seres humanos, como almas humanas. E aí se foi o discípulo a floresta e esteve a facer meses e meses das prácticas que dixo Buda que tiña que facer para abrir a última porta, mas já desistiu, diz que non conseguiu, que non. Entón voltou para o Buda
y dices, no consigo, no. Es como, es la misma idea de Amón, es que no se abre a porta, o sea, a porta no se abre, sabe, la última porta, lógico que no debe ser nada fácil abrir la última porta. Y dice Buda, claro, esto debe ser simbólico, imaginamos, Mahayana cosas ya son más simbólicas. Dice, tú te lembras que numa encarnación anterior eu era un comerciante e tú eras da miña corte, estaba rodeado de gente que eran os meus amigos e juntos estábamos a facer comercio e levar de un lado a outro as mercadorías e que ficamos no deserto, sin agua e estábamos a morrer de sede e encontramos un lugar posible onde podía haber unha veía de agua e tú te pusiste a excavar, mas chegamos a unha roxa y la rosa no permitía llegar a veia de agua y estábamos a morrer de sede todos y tuvo una coraje pues sin, o sea, no había nada que te pudiese deter, comenzaste a abrir a rosa y abrir hasta que la rosa se abrió y finalmente salió agua. Dice, eso que hiciste antes yo creo que fue hacer ahora. Y se dice que el discípulo se fue otra vez a la floresta y bueno, pues Amón representa o que está no fundo de todas as coisas, non se accede fácilmente, se accede con grande esforzo, con grande decisión, perseverancia, porque vive no oculto, no corazón de todas as coisas e de todos os seres. Tamén dícese del é oculto en aspecto, misterioso na súa forma, o rico en nomes. En Tebas, que é a grande cidade de Amón, Tebas é a cidade do cetro, o cetro femenino, Waset, o cetro Was, o te o poder, podía ser a poderosa, a cidade poderosa. Esa cidade, o deus principal era Amón e o templo de Karnak de Luxor está dedicado a Amón. Pues ben, en Tebas, Amón aparece asociado por veces a Montú de dos guerreros, grande de aquel que é capaz de lutar contra os enemigos de Egipto e é capaz de lutar contra as forzas invisibles que na oscuridade van facendo, o sea, van desfacendo as coisas. É o guerreiro que protege os habitantes da Tebas. Entón, ele se converte, Amón se converte en Montú. Y a su esposa Mut, que significa Mae, a grande Mae, o eterno femenino, vamos a falar de la próxima, si no me lembro, ya falamos, no falamos de Mut ainda. Y tamén é aquele que acude velozmente para ayudar aos reyes de Egipto e aquele que é amado na injustiza, o sea, o Deus que se ama na injustiza é Amón, para que console, si no pode desfacer a injusticia, pues ya está feita, mas que posa consolar. É o facedor dos homens, é o pai da humanidade, ou seja, as almas humanas son fillas dese misterio primordial. O Señor dos tronos das dúas terras, é o formador dos rebaños, esta é unha idea moito curiosa. Nese sentido, os rebaños debe ser a humanidade, nós somos gregarios, queramos ou non somos gregarios. Se todo van para un sitio, é moito difícil, non. A ver quién, cuando todos ollan para un sitio, fica sin ollar para ese sitio. É unha boa prova. O sea, 10 persoas, o 15 o 20, todos juntos ollando para un sitio e pasar e dicir, esto non me compete, sigo para frente. No, ollamos para ese sitio. Somos gregarios. No podemos evitarlo, somos gregarios. Y en cierto modo necesitamos pastores fora o pastores dentro. Necesitamos algo, o interior o exterior. Entón, nese sentido, ele é o Señor dos pastores, é o Rei dos pastores, o Rei dos rebaños. Tamén o Señor do trigo, porque o trigo simboliza a conciencia introducida na terra, simboliza a colleita, ¿no? Aquilo que entrou na terra desde o seu e asociado a Venus, neste caso. O símbolo dele é o máis importante son dúas plumas que están, ahora vamos a ver a forma, que por veces están divididas cada unha delas en 7 como de graus.
lo que nos daría 28. 4 veces 7, 28. Y 28 é un número perfecto. É o símbolo da perfeição que está detrás de todas as coisas. O 28 é un número perfecto porque é a suma dos seus divisores na matemática pitagórica. E eu tiña unha serie de himnos para ler, mas creo que fui moito optimista con respecto ao tempo. Entón, vamos a ver as imagens e aí os himnos fican para. Aquí aparece a dar vida ou a proteger a rei, ao faraón, en este caso, mas con forma de homem, Hatshepsut. O sea, este é un pilono, ou un obelisco, debe ser ou un piramidón, non sei exactamente, mas ten aspecto de ser máis obelisco, onde ele con estas, é representado con dúas plumas de mar juntas, así, ou tamén é representado con estas dúas plumas, que estas son as que se dividen en 7. Mas vean que aquí está o abanico de Amón, os leques de Amón, tan importantes. Bueno, estes nomes que están así estragadiños, tal era o poder do deus Amón que Akenatón quis picar o nome de Amón en todos os lugares. Como depois fixeron os cristãos, cando aparecían nomes dos deuses, fixeron ordens para facer iso. E está a súa relación con o carneiro. Os carneiros, a luz solar que abre as portas, neste caso, Amón sería a luz solar que permite abrir as portas, a luz solar no corazón humano que permite atravesar as portas das dificultades. Esta é unha copia romana dunha escultura grega de unha forma de Zeus Amón. Aquí aparece outra vez o nome de Amón picado. Están a ver, non? Amén Ra. E ainda o propio nome de Amén dentro do nome do faraón. Esta imagen é un pectoral de Sheshonq, maravilloso, que aparece, Seu con as estrelas, as diosas, pues, son, na realidad, Hathor por un lado y Maat por outro lado, Hathor y Maat, mas como se fosen Isis y Neftis, facendo a equivalencia de Isis y Neftis, e aparece a deusa Maat, se ve que está a facer adorar a deusa Amón. Maat, que ten aquí a pluma, e sobre un disco de lapislázuli, que era a cor asociado a Amón. E a barca solar, porque en certo modo é Amón Ra, e o sol, a barca solar e o interior do sol, o poder oculto do sol, Amón, non máis sabe, a barca solar bogando pelas aguas do espacio e creando ciclos, ¿no? Os lotos que se abren e se fechan, que se abren e se fechan. E os papiros, ¿no? Lotos, este tipo de lotus, que é un tipo de lotus, e este outro tipo de lotus, tienen nomes diferentes en Egipto, e os papiros, que son símbolos do Alto e do Baixo Egipto. Aquí Amón na forma de min, Amón itifálico. Unha estela votiva que mostra a deusa Mut, que está a proteger, a parar ou a estar. A deus Ramsés, Ramsés estará por aí. O sea, Amón y Mut, y Ramsés no se ve acá. O sea, Amón y Mut. Estos son os 8 poderes do caos primogenio, ao doada primordial, o 8 primordial. Está na versao heliopolitana, na versao hermopolitana. Porque non máis sabe, o señor dos 8 é Tot. E aquí aparecen ras e serpentes. Geralmente, a Ra é asociado a poderes da natureza femenina, o poder gerador femenino, mas neste caso son masculinos. As Ras son masculinos, serían sapos na realidad, quizás.
y as serpentes son femeninas. E aquí están os nomes dos 8 poderes do caos. E o de Amón, pois non é fácil de ver cuál é. Este es G. Quizás este. No, claro, non se ve moito ben. Isto do texto do seu, do templo de Dendera. Esta é unha imagen belísima. Creo que está do Museo Metropolitano de New York. Aí están nada antes. Isto é unha pintura, tipo pintura, fotografía, pintura, dun dos muros do templo de Seti I, que ten unha das salas dedicadas a Amón. E aquí está o faraón para facer ofrendas a Amón. E aí está, como de leque, flor. E o símbolo dos millóns de anos, este é o símbolo dos millóns de anos. Sobre esa plataforma azul, que é un dos símbolos de Mat. O sea, Mat é representada por unha pluma e tamén por este pedestal con esta forma. Aquí aparece o faraón en medio de Amón e de Mut. Este es Ramsés III, creo lembrar. Un dos Ramsés, en todo caso. Unha estatueta en prata. Amón-Ra, ten ya o disco solar. E esa forma posterior a herexía de Akenatón asumiu ya esa cor azul claro. Y con esto terminamos esta charla sobre o Deus dos imposibles, como decía o profesor Libragas, o que é imposible para os homens é posible para Deus, e iso son os arquetipos. Os arquetipos son os imposibles para o ser humano. O Señor dos arquetipos, dos imposibles para o ser humano, que ainda sendo imposibles para nós, nos tentan no misterio desa imposibilidad e nos van levando para a frente e nos permiten, na procura desa imposibilidad misterio, ir atravesando todas as portas. Muito obrigado.